Fálase, do que se fala en praza.gal. O comezo desta temporada do Fálase xa vos avanzábamos que queríamos que fose un espazo máis pausado, unha paréntese entre as presas que nos impón a actualidade e que nos fan prácticamente imposible pois reflexionar ou falar pois sobre calquera tema con algo de vagar. Estamos tentando cumprilo, tamén para contar as eleccións, así o fixemos nas eleccións galegas, e así o tentamos facer tamén coas eleccións europeas do 9 de xuño. Con esa vontade, recibimos neste episodio do Fálase a Ana Miranda, eurodeputada do BNG e candidata a seguir sendo os vindeiros 5 anos. Ana Miranda, benvida. Hola, moi bo día, que alegría estar aquí. Obviamente o obxectivo da súa campaña é ter o voto para o BNG, evidentemente, pero non sei se cadra neste contexto coas eleccións galegas tan próximas. A primeira batalla non sei se é facerlle ver á xente que hai eleccións, que hai que ir votar. Sí, sen dúbida, a primeira batalla é que votar nas eleccións europeas é moi importante porque se deciden cousas galegas, porque ali, para falar de Galiza, somos nós os que o facemos, como BNG, como Voz Galega en Europa, o que o fixemos tamén nestes anos, e se tivo algunha relevancia Galiza en algún momento en Europa foi por levar o BNG temas das galegas e dos galegos. Por exemplo, da pesca, da agricultura, dos servizos, da vivenda, do accidente de Engrois, e moitos máis casos e temas que despois falaremos, pero é moi importante porque se decide sobre o que comes, se decide onde vives, se decide como te comunicas con outras partes dentro de Galiza e con outras partes do mundo, e se decide tamén como é a protección da ecoloxía, e agora estamos vendo co tema de Altre, e tamén, por suposto, se decide se hai pazo ou non. Ana Miranda vega esta entrevista acompañada dunha carpeta co lema electoral do BNG, a Voz de Galiza en Europa. Haberá quen lle diga, e de feito tamén lle di en outros partidos, que Galicia tamén está a través de outros eurodeputados galegos representada, non? No Parlamento. Cal é a diferenza? Por que o BNG representa máis ou representa mellor o país que, pues, por exemplo, de deputados do PSOE, do Partido Popular ou de outras forzas? Porque o BNG está libre, porque o BNG non ten intermediarios, porque o escano do bloque en Bruxelas demostrou que é capaz de defender os temas galegos, ter unha axenda galega en Europa. De alguma maneira, é como decir, facer a política europea galega, non? Facer un Parlamento Europeo no que este Galiza presente en moitas comisións a través do noso escano, das nosas defensas, en levar ali a grupos, non? Desde logo, todo o mundo, casi media Galiza pasou por Bruxelas, ti incluído, non? E o vosso medio, xornalistas, labregos, as enfermeiras en loita, colectivos ecoloxistas, representantes de concellos, grupos feministas, todo o tema das enfermeiras en loita, por ali pasou moita xente, e non pasou de visita, pasou porque había un tema que defender no Parlamento Europeo, un tema galego. A nosa é unha axenda galega e a voz galega en Europa, porque non temos que pedir contas. De alguma maneira, gobernamos a nosa casa, e tamén no Parlamento Europeo gobernamos a nosa casa, que os temas dos galegos e das galegas. Primeiro, como é sabido, como membro do equipo de Camilo Nogueira, despois xa como eurodeputada, como unha experiencia notable, non, nas institucións europeas. Non sei cal é o labor do que se sente máis orgullosa nestes anos, citaba, por exemplo, o accidente de Engrois, e cal sería a principal materia pendente para a nova legislatura, ou se hai un tema que consideran agora no BNG, toca agora, digamos, poñer máis o foco. A nivel humano, primeiro, creo que o máis, do que me sinto máis orgullosa é non ter cambiado, en seguir facendo o mesmo que facía cando empecé ali a traballar con Camilo, antes tamén, no, cando xa estaba en Bruxelas, de non ter cambiado. A mí non me cambiou o escano, non me cambiou estar naquelas esferas que parece que dominan o mundo e non sei que, non, porque eu voltaba sempre a miña terra e estaba con quen ten as problemáticas en todo o país, e me acheguei a todas as partes de Galiza para escoitar, con moito traballo de fondo e en momentos difíciles da miña vida, como cando meus pais enfermaron, e por lo tanto, a nivel humano, alégrome de non ter cambiado e de ser a mesma, non? Como digan as miñas veciñas, que esas son sempre as referencias, e a nosa familia tamén, ou amizades, ou tal. O segundo, a nivel político, do que tamén estamos hoxe fundamentalmente falando como candidata, dende logo foi a defensa de Galiza, a defensa ardua, incansable, sempre, en todo. Por iso, bueno, o alcume ese que me andan a chamar e que agora se supo aquí, faime moita gracia. Falamos de Madame Galís, para que non saiba de que alcume falamos, non? Madame Galís, decíame un eurodiputado irlandés, decíame, é que eres tan pesada, porque tú always Galicia, e é que é verdade, estou ali para
defender o país, para defender a Galiza, para que Galiza como nación este recoñecida no Parlamento Europeo e nas políticas que nos afectan. Pero si hai un tema do que me realmente teño orgullo, moito orgullo, e además que se acaba de pechar agora, de pechar para ben, un tema resuelto é o accidente de Angrois, e é ter levado a causa e que se abrira o procedimento de infracción por parte da Unión Europea contra o Estado, ese goberno tanto do PP como do PSOE que non foron capaces de darlle un pouco de paz ás víctimas, que agora ainda está o caso aberto en xustiza, e do que, sen dúbida, Praza tivo tamén un papel fundamental nestes anos, e tamén vos lo quero agradecer porque sempre lle deste desluz a ese gravísimo accidente. E eu, da verdade, que sinto orgullo, porque ser político, ao final, e eu estou moi orgullosa de ser política, porque para mí ser política é traballar para os demais, defender un servizo público que ten que ter moita entrega, porque para facelo, e además nas condicións que nos estamos, que non é escano completo, é entrega e moitos kilómetros e moito escoitar, e síntome orgullosa de que a xente confía en nós. Ás veces me escriben a unha da mañán, agora, antes me escribían no correo do Twitter ou por correo, agora xa é nos mensaxes de Instagram, xente que pedindo axuda por temas de verdade moi variados, e temos feito moita axuda, e sobre todo de levar temas que aquí non son visualizados. Decíamos Kevin, que vai na nosa lista co tema do Villa e Pitanxo, ou tamén entre os temas prioritarios todas as persoas. Falei outro día con unha muller en Vigo que desaoficiada dunha vivenda con 2 fillos, sen alternativa ninguna, e cando lle falaba de que unha das primeiras medidas do BNG vai ser o Plan Europeo de Vivenda e apostar por iso, eu sinto máis ganas de traballar, moitas ganas de traballar, moitas ganas de realmente ter máis tempo para poder facer o que seríamos capaces de facer sendo 2 anos. A ver, eu levo 4 anos de diputada en distintos períodos, primeiro 1 ano e medio, despois 1 ano e 2 meses, 1 ano e 6 meses, e agora 22 meses, fan 4 anos casi en total, non? Entón, 4 e pico. Si nese tempo alterno agora temos a posibilidade de ter un escano completo, o que non faríamos, e tamén lle pido a xente que poña un pouco de memoria en todo o que o BNG tamén estivo aí cando precisou, non? Hai análises, estamos lendo moitas análises nese sentido, tamén se escoita nos debates entre as persoas candidatas a presidir a comisión, non? Que apuntan a que estas eleccións europeas son relevantes por moitas cousas, tamén polo risco de avance da extrema dereita no continente. Ata que punto é así? Ata que punto un risco real que nos atopemos o día 10 con un xogo de maiorías no que a extrema dereita pase de ser pois un actor máis ou menos, digamos, ruidoso a un actor decisivo no continente, neste caso no Parlamento Europeo? Hai un pacto entre a extrema dereita e o Partido Popular Europeo, sen dúbida, non? Votaron na maioría das cuestións da mesma maneira. As últimas son os temas de Palestina. Votan porque exista unha política de defensa europea, votan, digamos, baseada en investimentos en armas en vez de en gasto social, votan moitas cousas, incluídos temas de feminismo, votan negando a ausencia climática. Entón, hai un blanqueo por parte da dereita tradicional, coas forzas de extrema dereita, de ultradereita europea. Eu dixo xa cando foi a resolución de avance do neofascismo en Europa, da que foi un ponente no 2018, na pasada legislatura, cando estaba todo o tema de Meirás aí, de que estaban aí, de que iban a coller moito máis peso a maquinaria de bulos, de falsas noticias, de fake news que realizaron. Viuse, por exemplo, cando foi por suposto o tentado na Casa Blanca, pero o tema de Lula, non? Evidente. E ademais esa iberosfera que está representada en Vox ten unha clara axenda internacional de desestabilizar, e un voto para o BNG é un voto menos para a extrema dereita. Iso que lle quero decir tamén a xente votando polo BNG é un combate contra a extrema dereita, a defensa dos temas de Galiza, pero tamén o antifascismo, porque eu son unha diputada antifascista, e se me permite tamén o povo seguirei sendo, porque non lle escalo ninguna, mentras eles me insultan, e me insultan moi repetidamente. Me insultan porque falo en galego, me insultan porque defendo os dereitos e a igualdade, e me insultan porque defendemos tamén outros povos como o saharaui, o palestino, o kurdo. Non se pode permitir isto, e con iso só se poden frear se temos límites de
por suposto, a prohibición de todas as organizacións neonazis que les amparan e todas as fundacións como existen aínda no Estado español, pero tamén límites dentro do propio marco do Parlamento para que non ocupen espazos que debe de ocupar a esquerda, neste caso nós que somos a esquerda en Galiza, e espazos donde se podan frear, porque eu son o contrario de Hermann Terst ou de Bouchardet, de verdade, son o contrario. Entón, votar por min como candidato do BNG e votar en contra deses personaxes, desas persoas que o único que fixeron foi degradar o ser humano. Nos debates de inmigración non te podes nin imaginar as cousas que din contra as persoas migrantes que ao final fuxen pola vida. Iso non quero que pase máis. Vivimos un tempo no que se cadra a esfera internacional, que moitas veces é moi complicado traela, non? Digamos, a política cotiá, tamén nos medios sabemos moito. Esa esfera internacional está, pois, máis no noso debate político, se cadra, que habitualmente. A guerra en Ucraína, Gaza, moitos asuntos, non? Tamén a economía, por suposto, durante a legislatura que remata, o Partido Popular dende Galicia, pero tamén na Eurocámara, acusou a vostede personalmente de non condenar a invasión de Ucraína, de proximidade a Rusia, fálase agora mesmo tamén, están, digamos, con afirmacións semellantes agora no inicio desta campaña electoral. Que lles diría esas acusacións? Por parte fundamentalmente do Partido Popular, ainda que non son. Bueno, o Partido Popular de Galicia xa vemos que está nunha posición absolutamente de crítica, de denostación, dese uso que tamén fan das fake news como fixeron constantemente, con o uso de falsas noticias, ou seja, os principios que está facendo os modos operandi que está facendo tamén a extrema dereita. Están copiando a extrema dereita, coa que van, eles son os herdeiros de franquismo, entón non nos poden dar leccións a xente que combatemos precisamente a ultradereita e que estamos polas liberdades. Logo, falan disto porque non teñen axenda para Europa, non teñen unha axenda galega en Europa como temos nós. Eles, para empezar, fíxate, os candidatos que teñen opcións de sair do PPDG non viven en Galiza. Iso xa é, a mí pareceme que creo que hai elementos moi claros, non? De coñecemento, de descoñecemento. E entón non falan. E, bueno, e hai un tránsfuga, ¿no? Que é o caso de Adrián, que ademais sabemos de onde ven. Pero, sobre todo, non hai unha axenda galega por parte deles. Nós temos unha axenda clara galega para o Parlamento Europeo. Temos relación directa cos sectores productivos. Temos unha axenda industrial, unha axenda ecolóxica. Temos coñecemento do país e estamos falando con todo o mundo. Levamos xa 3 semanas en pre-campaña, máis de 14.000 kilómetros, pero non vende agora. Isto non é a campaña só que o que decide, ainda que as campañas son moi decisivas, porque nós levamos pico e pala aquí moito tempo, levando a Bruxelas, como o recente caso que levamos as plataformas e aos concelleiros e alcaldes afectados por Altri. Eles son todo o contrario de nós. Non van a ocuparse. O que queren unha macrocelulosa. Nós non. Nos queremos o saneamento das rías. Pois eles non apoiaron no seu momento. Nos queremos que non haxa manipulación na TVG. E algún dos candidatos do Partido Popular o que fixo foi carretar os diputados de Vox para que viñera ao quórum para que non se falara da TVG. Entón, non hai axenda e o único que poden é facer intentar criticar o BNG, que é a alternativa de goberno neste país e que temos unha seriedade e un rigor traballando, pero ademais é que somos moito máis simpáticos, a verdade. Hai que dicilo tamén, porque non andamos con esas trapalladas, sinceramente. Históricamente, tamén no propio programa electoral para estas eleccións, o BNG fai unha lectura crítica da Unión Europea, falase incluso de fracasos, non? De algún dos obxectivos fundacionais da Unión. Como se pode compatibilizar esa visión crítica coa Unión co feito de estar no Parlamento e tentar, digamos, utilizar os mecanismos, non? Que ofrece o Parlamento Europeo e as institucións para todas estas cousas das que estamos falando. Sí, o BNG temos unha posición crítica que ademais nos deu a razón á historia e a evolución dos acontecimentos, non? Como foi no desmantelamento de sectores productivos como é o agrario e o pesqueiro, clarísimo, cada vez máis. Viuse coa decisión última da pesca de fondo, a que saiu estes días, de limitar a pesca en varios caladoiros galegos tamén. Entón, a posición de neoliberalismo económico, de condicionalidade absoluta das políticas de gasto público, de condicionalidade co tema do déficit, que de repente se libera porque hai pandemia, pero despois van volver, porque son o que son, é un mercado.
non implica que nós somos un pobo de Europa, nós somos unha nación. Nós defendimos sempre a Europa dos povos. Ainda o lembraba o profesor Beiras cando outro día a Nova nos daba ese xeneroso apoio e el falaba das comunidades básicas. Nós somos a Europa dos povos fundacional, a que tamén está recoñecida pola Alianza Libre Europea, nos recoñecen como delegación galega. Nós temos unha axenda propia no Parlamento Europeo e iso é como decir que non teñamos diputados en Madrid. É como decir que non teñamos nun concello que non nos gusta porque goberna o Partido Popular, ou é como decir que non estés en un lado ou en outro, sobre todo co Parlamento Español. Tampouco hai decisións do Parlamento Español que non nos gustan, nin no Congreso nin Senado, pero hai que estar, por que? Porque en Bruselas e no Parlamento Europeo, que é onde se representa a cidadanía, ten que estar o pobo galego, e a única representación directa dos intereses galegos e sobre todo con voz galega é a do BNG. Demostrámoslo simplemente con feitos que están aí, non? Sino que lle pregunten aos mariscadores da Ría do Burgo, que están dragando a ría, e ainda estuve con eles hai 3 días e moi agradecidos, porque decían que se non te chegas a meter, se non traes aquí a delegación de eurodeputados, se non pelexades por isto en Europa, mas no resto dos parlamentos, isto non saía. A nova legislatura europea pode ser a da resolución do procedimento de infracción ao Estado español pola prórroga da concesión da Penova de Aznar no ano 2000. Podería vir de Europa, das institucións europeas, a fin das peaxes na autoestrada do Atlántico a través dese procedimento de infracción? O procedimento de infracción que se anuncia outro día e que xa é segunda fase, o que pedín acceso a expediente por acceso público como eurodeputada aínda hasta o 16 de xullo e despois xa veremos, porque dependerá do que decida o pobo galego. Pode que pase, sí, pode que pase porque é unha concesión ilegal. Para nós é unha concesión ilegal, a AP9 tiña que ser libre e gratuita. E o que non pode ser é que se dé unha discriminación en Europa, que haxa autopistas libres, gratuitas como as belgas, e que no Estado español tamén haxa algunhas e non en Galiza. Porque isto precisamente foi unha falla e unha irresponsabilidade do PP e tamén do PSOE, non? Dos sucesivos gobernos de alternancia, non? En non defender algo que é un logro tamén do BNG, que é o feito de acadar un pouco desa gratuidade, un pouco de... pero non toda, non está conseguido aínda. Pode pasar como pasou co accidente do Albia, creo, que ao final o Estado español teña que rectificar por unha decisión europea, pero se a nosa presión sirve para iso, oxalá, non? Sobre ese procedimento de infracción precisamente iniciado neste caso pues, co BNG, non? No centro do procedimento da manda da plataforma de víctimas, pódese decir que hai satisfacción co resultado, que realmente pues, o acadado na Unión Europea serviu, que digamos que os nosos trens son máis seguros agora grazas a ese procedimento de infracción, máis alá pues, do percorrido judicial que mencionaba e que evidentemente pues, é unha liña distinta. Sí, e ademais con orgullo, porque se o BNG non chega a denunciar o accidente de Engrois e a irresponsabilidade do goberno naquel momento con Pepe Blanco primeiro e con Ana Pastor despois, nos ministerios que tiñan a responsabilidade, non se solucionaría e seguiríamos tendo un sistema que inseguro como foi no momento do accidente de Engrois. A nosa foi unha pelexa moi grande, foi un David contra Goliat, realmente unha deputada que non está todo o tempo porque está a tempo parcial no sentido de que o escano non é completo, que denuncia ao Estado español e que gana esa batalla, e o Estado español agora viuse obligado a un plan de acción que se acaba de aprobar a Comisión e que se pecha grazas ao BNG e grazas á Asociación de Víctimas, a que sempre acompañamos. Fixémolo nós porque era máis directo que fixese eu como eurodiputada, pero o día que me chamaron da comisión para anunciar que se pechaba o día seguinte, sentín máis paz, porque xa sentía moita paz de ter levado o caso, de que as vítimas do Albia foron ali moitas veces, pero creo que ese é un dos exemplos de eficacia do noso escano, que é un escano tamén para as causas de moitas persoas que se non se tiveran levado ali non se solucionarían. Entón, non podemos recuperar as persoas que perderon vida, por desgraza, pero sí podemos ter un sistema ferroviario máis seguro,
que non volte a pasar un angrois nunca máis. O que semella que é máis difícil que prospere, mencionaba hai momentos unhas reivindicacións al respecto da situación dos medios públicos galegos despois dese veto do PP e Vox. Non sei se hai outras vías posibles, máis alá da Comisión de Peticións, que pues, para que non o teña controlado, pues, digamos que é o foro, non? No que se poden pues, a cidadanía trasladar as súas reivindicacións ao Parlamento. Hai outras vías para actuar sobre esta cuestión? Os eurodiputados galegos, bueno, que van agora algún de galego tamén, que estaban en distintos partidos, non? Pois os eurodiputados galegos do PP, refírome, que agora hai dous que se presentan, foron activistas de que non se tratase o tema da manipulación dos medios, con mentiras absolutas e ademais amparados ali pola extrema dereita. Vese moi ben no vídeo que publiquei eu, ¿no? Como entran na comisión e van nos chamando para que entren, como unha carretaxe de deputados, ¿no? Tamén existe carretaxe de deputados, como eles fixeron. Mentras eu de verdade estaba estupefacta ali. Conseguiron que non se tratase Dolors Monserrat, a cabeza de lista do PP, con unha manipulación absoluta nesa comisión de peticións, como eu tamén denunciei, e ao final conseguimos nos gañar no Servizo Xurídico do Parlamento que se voltase a tratar. Alá viu a comparecer o comité de empresa e non lle deixaban casi falar. Non me deixaban falar a min como deputada, xa me interrumpiu unas cuantas veces e pecharon o caso porque tiñan maioría. Pero iso non quita para que voltemos a presentar. De feito, vais a presentar en breve para que volte a tratarse na seguinte legislatura. E agardo, se conto co voto das galegas e dos galegos, en estar de novo na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo para voltar a apoialos e estar pola defensa dos nosos medios públicos. E logo outra opción que hai, eu creo que terían que ir ao Defensor do Pobo Europeo, porque isto é unha vulneración tamén da Media Freedom Act que se acaba de aprobar, a liberdade nos medios de comunicación, a liberdade de expresión, e deberían tamén de ir por aí. Eu vou axudalos en todo o que poida. Defende a galega sempre. Estamos nun contexto de crise climática, de loita contra a crise climática. A legislación europea é clave nesta cuestión. Non sei ata que punto pode ser esta legislatura dos avances, digamos, reais, non máis alá das declaracións de intencións, que levamos pues, décadas, eu diría, xa con isto, e ata que punto se pode manter pues, o equilibrio do que sempre se fala, non falase xa de retardismo para non aplicar as medidas. Tamén hai sectores pues, moi preocupados, non, en moitos ámbitos. Estamos no noso país en concreto, pois agora mesmo pues, cun debate tan candente como a ocupación da costa, non? E da beira do mar, moitos asuntos que ao final derivan todos nun, tamén por suposto transición enerxética e polo tanto as enerxías renovables, moitos temas que casi darían para outra entrevista. Onde está o equilibrio? Como se pode buscar o equilibrio, neste caso desde o Parlamento Europeo? Bueno, son temas de muitísima importancia e ademais no noso país, que é un país con tanta riqueza, con tanta biodiversidade, que ten unhas rías que deberían de ser protegidas. Debería de haber realmente que os fondos Next Generation, en lugar de ir para celulosas, macrocelulosas, contaminantes e industrias de enclave, fosen para recuperar as rías galegas como se fixo na Ría do Burgo, precisamente pola nosa intervención de denuncia e de levar ali aos mariscadores e de denunciar foron 12 anos de denuncia. E agora, cando vin a obra outro día, me emocionei, a verdade. Pero non é só iso, é que a transición cara unhas políticas que realmente redunden na protección medioambiental en Galiza, tamén no tema enerxético, ten que ser unha transición xusta. Non pode ser unha transición que teña un custe aínda maior e que teña repercusións económicas, porque ao final os nosos sectores productivos tamén teñen que facer unha transición, pero ten que facerse de forma axustada, paulatina, con axudas. Eu creo que nós temos sectores que son exemplos de cumplir as normas europeas, pero que non podemos tamén aceitar ese marco europeo dun pacto verde que o que sirve para blanquear moitas políticas de depredación, como está pasando cos macroeólicos, como está pasando coa eólica mariña, e tamén como pode pasar, sen dúbida, con esta recepción de fondos europeos extraordinarios como os fondos Next Generation para Altri. E o que non podemos tampouco blanquear, o que hai que escoitar as peculiaridades do noso país. Na maioría das decisións do tema da lei de restauración, do tema das enerxías renovables, o que pretende a Comisión Europea é acelerar procesos
pero non se consultou con nacións como a nosa, que está cumplindo a media europea en enerxías renovables. Estamos xa pasados un pouco, incluso da media europea. Sin embargo, temos un procedimento aberto pola Rede Natura, porque Galiza non cumple a media europea. E, ademais, o Partido Popular usa isto para evitar, non quere ampliar a Rede Natura, para evitar que os temas de macroproxectos teñan, para facilitar, mellor dito, que teñan axilidade. Tamén o digo a Unión Europea. Entón, a Unión Europea ten moitas contradicións co plan verde, ten moitas contradicións tamén co tema enerxético, e creo que Galiza debería de ser máis escoitada e temos que estar aí. Pero é unha urxencia. Vemos como está o estado de productividade das nosas rías pola contaminación. Acabamos de ver unha marea de pellets. Nos levamos este tema ao Parlamento Europeo e deuse un debate precisamente porque o levou o BNG, e o que non pode que estén circulando barcos con sustancias contaminantes como os pellets. Conseguimos que se inclúa o transporte marítimo. Pero hai que regular de outra maneira, hai que regular, os plans de anticontaminación teñen que funcionar, ampliación de Rede Natura, enerxías renovables, pero non en macroproxectos, e logo tamén ter en conta a situación do agro para unha adaptación tamén dunha transición xusta, non? Hai no agro galego, estive outro día nunha gandeiría na provincia de Lugo. Hai xente que está cumplindo xa esas reglas europeas e que debería de recibir moita máis financiación da PAC, por exemplo, que destruiu tantas explotacións, pero que por outra parte tampouco poden vivir sen esa axuda, non? Porque é o que decía a Labrega, non? De pastoreo. O problema é que ela recibe un cuarto do que recibe alguén solo por ter terras, o que sempre se denunciou, non? A tenencia de terras dos grandes terratenentes de outras partes do Estado. Non se dá por produción, sino por hectáreas. É un modelo que non ten en conta a situación real e queren producir de forma máis ecolóxica, pero non temos terra. Entón, é bo escoitar a posición galega, o que fan as comunidades de montes, que deberían de ser recoñecidas como ben común. Pois unha xenda galega europea moi ampla. Vémonos nesta conversa con Ana Miranda, que lle agradecemos moito, como sempre, que estivese no Falas e que estivese en Praza.gal. Iso nos queda, pois, desexarlle forza para unha campaña que vai ser intensa, e tamén forza para facer ver que hai elección, non? E que a xente vai a votar. Pois moitas grazas. Estarei facendo unha campaña o máis intensa posible pola defensa do noso país, de Galiza, e tamén pola defensa das causas xustas, das cousas e causas da humanidade, como combater o xenocidio que se está dando en Gaza.